respondo, chamo, y los que no, que los que me conviste desde Conte, los que llego con Ricardo, chamo Pedro Castellano y Mario Guerrero, como amigo, que os he presentado su libro. Tercero volumen poético publicado. Cuarto volumen poético. Cuarto, efectivamente. Cuando me pediu que presentase o seu libro e que falase o que quixera, o estilo del e o estilo meu, non me sei escrever nada, me sei, como sempre, falar con sinceridade e punto. Pero de repente me encontro buscando información sobre Mario, buscando información que non sabía, información literaria, me encontro con a presentacións realizadas por Mario colgadas en internet de varios folios de libros poéticos de outras persoas. Entón, que pasa? Claro, non son capaz de facer algo escrito serio que non resulte un tostón e que ao mesmo tempo comunica directamente. De modo que optei por facer unha obra literaria, por exemplo. E como escrever moi pouco? Porque me pregunto, esas presentacións que se ponen en internet, a túa non, si alguén as lee. Ese tipo de textos académicos, teses e demais, alguén as lee para algo máis que para corregir ou para un tipo de historias. Queda pregunta no ar. Sí. Seguramente menos os tribunais da tese que teñen outros. Está ben. Mario, para além de grande amigo, non necesita moitas palabras. E especialmente no que respecta a súa creación poética. O lume sería, puxe unha foto de media electrónicos de unha gran deflagración asociada a un poema e non necesita moito máis que esa gran deflagración. Pero vos leves Perdidos polas rúas do amor, Para outra vida, de Mario Herrero Oleiro. Ainda ben que o Mario Herrero, no seu desapego esencial, me instigou a falar ao invés de sobre a outra vida que ele escreveu, de unha outra cousa que eu quixer. Ainda ben, porque... Eso me estaba preparando. Lo quixei tres veces. Ainda ben, porque... Como é que eu había de falar de unha escrita tan descarnada, tan tenaz, tan sincera, tan íntima? A poucos poemas do principio do libro, os meus dedos xa ardían. Contraía literalmente o meu estómago para que os embates de vida, de sangue, de amor aos gritos tan surdos non me derrubasen, ainda de poder terminar o libro antes de enxergar de novo a fogueira do día. Como falar? Como negar? Como afirmar cando as palabras que existen e que existirán non poden comunicar a nosa vida? Falemos en parábolas. Lembro un bello conto oriental deses que dicen de sabedoría, que trata de un rei que, inzado de ignorancia, de soberba, decidiu un bon día que certo ídolo debía ser adorado por todos os súbditos do seu reino. Aquilo era claro, era contra a religión oficial absolutamente monoteísta, que o propio monarca e os seus súbditos xuraran defender. Mas o rei, monolítico, colérico, decretou que debía ser adorado o ídolo, só a pena de ser enforcado até a morte. E aconteceu que os súbditos todos, comenzando polos cortesanos, foron convocados a adorar un por un o novo ídolo. Entón, aí estaba na sala do trono, os principais cortesaos, amedrontados, á volta do ídolo, e sob o inquisidor ollar do monarca.
un por un, fueronse achegando. Primero fueron sacerdotes y teólogos que, próximos a negra figura, dixeron: con certeza, esta figura está feita da madeira sagrada da floresta onde tivo a primeira revelación o noso profeta, de modo que non apenas é lícito, mas é preceito adorada. E llegaron as costas desvergoñados ante a blasfema figura. Retirados os teólogos, acudiron os nobres do reino, que un por un tamén arguíron soberanas tolices que permitían vergarse diante da estatua. Esta é, sen dúbida, o anagrama da majestade, dixeron, porque porta unha lanza na súa mão dereita. Así como respeitamos a monarca, tamén debemos idolatrar o seu símbolo sen argumentar miudezas de plebeus. Depois deles pasaron os xuris consultos, que esgrimiron sisudas razóns xurídicas, como que tal razón debía considerarse plausível ao abrigo dos máis antigos códigos, por ser veraz en analogía co espírito da lei anciá, que aínda vigorado máis que por torpeza infelizmente está. E, depois de ter dito tamaña sentenza, cobardes se curvaron e, depresa, se retiraron. Logo, a moseles, foron pasando os infelices súbditos que ian todos logrando as costas perante a vergoñosa estatua. Aconteceu entón que só ficaba, perdida al final, entre o tumulto, unha prostituta. Era a súa vez, e entre os ollares de todos, aproximouse da figura, ollouna directamente, estacou e dixo: eu só son unha prostituta. Non teño medias verdades como os teólogos e os xuris consultos. E non podo dicer nada na miña defensa. De modo que non vou adorar este papa. Levantando a cabeza, voltou para Cruz. Non podo pôr final preciso a este. Tal vez ninguén saiba que aconteceu ante un montón co rei. Papa respirou aliviado, como o imperador rodeado de hipócritas a que só un menino dixo que paseaba a mundo. Todo depende, ao final, da natureza e da intención de quen receba esta historia. Mas este é o camiño que encetara o Mario Herrero, xa antes que esta outra vida fora escrita. E por este camiño, él continúa avanzando, a perderse, como eu, entre a rúa do mar. Bueno, queredes un miño. Comente en un público un pouco aquecido. Ser clásico e formal como sempre, non? Non sei. Non, casi que non. No. Cuidado, casi que non, porque... Ben. Sinto moito, perdeste o máis importante. Se non poden repetilo, se que non. Ay, poden tomar un viño. Podedes tomar un viño. Xa estamos bebendo. Non teñades vergoña que xa estamos bebendo. Pero este é un mes importante que era o presentador. Agora só ficades conmigo. Pinto moi. O segundo viño. Hierarquía de importancia. Non espera unha cousa tan clásica e formal por a cousa. O de arte se fixo. Exactamente. Venga, vou ser clásico e formal como sempre. En primeiro lugar, os agradecimentos a todo a vos todas e todos por estardes aquí e tamén aos que non poden estar e que lamentaron a súa non presenza. A Asociación Cultural de Sandre Bóveda por ceder novamente este espazo, por recebernos. A Editora Través por publicar o libro. O Pedro Casteleiro, meu amigo, por ser quen é. E especialmente a María José Castelo por organizar este acto nunhas circunstancias persoais de certo complicadas.
por fin, ao Celso Álvarez Cácamo, que tornou este libro nun artefacto un pouco máis lexível e que hoxe anda por terras galegas libertadas. E claro, o Avelino Abelleira, ese extraordinario galeguista, bello galeguista da avanzadísima idade, que pola súa avanzadidade non pode estar hoxe presente, ainda que eu suspeito que porque anda tamén por terras galegas libertadas. Dicía que serei clásico e formal, unhas breves palabras de presentación e unha breve leitura, mas primeiro a música. A música sen música. Este libro está vinculado a varias músicas, deixo vos o traballo de investigardes. Há unha música central que percorre o libro de comezo a final, un simple rock and roll de Charrena intitulado Un fracaso, algunas cosas por terminar. Despois de Charrena a Barricada, de Jacques Brel a Nick Cave and the Bad Seeds, e sempre Tom Waits, sempre Tom Waits. E tal vez unha Daisy Dixi para acabar inacabado. Preguntei a miña muller outro día como cualificaría con unha única palabra o que é este libro antes, o que é a literatura que conforma este libro. Ela que sempre concisa, extremamente concisa, dixo confusa. Supoño que é certo. Ese algo nesta vida que me define é o facto de que nunca tive as cousas claras, de que nunca teño as cousas claras e espero de que nunca terei as cousas claras. Vivo certamente na confusión constante, na incapacidade para comprender o mundo en que me movo. Porén, e isto é unha cousa bastante curiosa, con certeza, esta é a primeira vez que teño un interese real non impostado por publicar algo. Mas tamén é certo que a pospublicado, ao ser transformado en obxeto corpóreo, o fetiche perdeu para mí quase todo o seu valor. Boa mostra da miña confusión e, en fin, da absoluta futilidade do que é ese obxeto de gotismo extremo, coñecido como poesía. Eu non son un poeta, ou nunca o quixen ser. Isto é exorcismo e catarse. Isto é psiquiatría. Ou seja, isto é unha falsa medicina para curar unha doenza real. Isto é, claro, pura e simples insatisfacción. Isto é confusión. Pratiquemos, portanto, a confusión enquanto teñamos forzas, porque sempre, sempre, sempre teremos en algún lugar das nosas vidas, dos nosos corpos, das nosas memorias, algunhas cousas por terminar. Un pouco de catarse, pop, leve, romántica, insatisfeita. Da primeira parte do libro, que é bastante breve e que se intitula Os días antes dos días, vou ler só un poema. Número 7. Algo que diga. É a primeira vez que vou ler quase todo en público, quase todos estes poemas, menos dous que lín en Arteixo, non lín bastante mal, penso, Arteixo. Non. Por algo te convida para presentar. Esta é a vida que non teño, o espazo que me posui, a agonía dos meus pasos, o momento oportuno, un bon día para dizer adeus, abrir as xanelas ao último sol, porque intuo que me quebrarei, tal vez hoxe, a mañá, en 10 anos, deixando unha senda inmunde atrás dos meus pasos, imaxe imperfeita do que fun, porque sei que me quebrarei, en 10 anos, a mañá, hoxe tal vez. Da segunda parte, que digamos que é a principal, a básica deste libro, a que a justifica, vou ler algún texto máis. A segunda parte intitula-se Poemas dun agosto que non acaba. Manteño a imaxe das túas cinzas sobre a agua, a erva queimada nos meus ollos, o sol a morrer atrás das árbores. Conservo o toque da túa pel naquele instante que non foi. O mundo acabou a última vez que ouvín a túa voz, no preciso momento que achei o que eu sou, o que tú eras, o que nunca poderemos ser. Fin de percurso, as túas cinzas no camino. Un breve poema que escrevín camiñando polos Ancares, un pouco acima, a primeira hora da mañá dun agosto do ano pasado, con un frío de 1000 demos, camiñando pola senda que nos leva ao meu lugar no mundo, que é o Mustallar. Amo agora este frío vento de agosto, as noites perdidas en maus soños,
deixes ocupar o lugar desa pedra, desa árvore, dese can, de xeso que isto acabe agora. Un pouco de poesía romántica. Eu, que podría perderme por ti, conservo a conciencia do equilibrio e troco o prazer polo amor, a vertixe pola falsa constancia, a louca oscilación pola permanencia, a tolice pola prudencia, a vida, en fin, polo plácido percurso da morte. Eu, que por ti me perdo. Ben, como escrevo aquí, o libro en sí, conclui con un exercicio de crueldade, que é un falso poema de escarnio, e con unha confisón, que é un mal poema de desamor, entre que sospeito que me soltei algo que quería ler, sí. Perdón, voltemos. Un dos que lín en Arteixo, tentarei ler mellor. Antes de que me invada o letargo, debo ainda escrever algúns sintagmas, dar forma a unha sintaxe nova, elaborar a lingua do último poema. Agora, que todos dormen ao meu lado, trato de comprender a lucidez que me devora, e é inútil, porque os meus ollos voltan para ti constantemente, e tudo se escurece. O poema deixa de ter sentido, e non há sintagmas que escrever, nen lingua que construir, e é entón cando surxe a única verdade. Antes de que me invado letargo, só podería escrever sobre a memoria do teu corpo, que me devora. Ben, como decía, o libro acaba con un exercicio de crueldade, que é un falso poema de escarnio, e con a confisón, que é un mal poema de desamor. Comezarei co exercicio de crueldade. Este é complicado, nunca li en público, a ver como sale. Pálida, triste, insatisfeita, muller dun home ou de neñón, falsa, superficial, incompleta, muller dun soño ou de neñón, cansada, quebrada, imperfeita, irreflexible, ignorante, repeta dunha idea ou de neñunha, mito vulgar, groseira, chea de preconceitos e palabras vacuas, muller dun corpo ou de neñón. Verei un día o teu cadáver arrastarse, bella, amarga, infeliz, e ali estarei eu ao teu lado, para erguerte e deixar os teus labios amortecidos. Amarei o que de ti reste na terra, encherei de saliva a tua boca, lavarei as tuas feridas como o sangue, serei o teu escravo ao teu final, pálida, triste, insatisfeita, muller dun amor ou de neñón. E acabarei con esa confisón que o máis próximo que serei capaz, non acabarei, acabarei o libro, con unha confisón que penso o máis próximo que serei capaz de escribir na miña vida dun poema erótico. Unha confisón. Notar como separabas levemente as pernas foi o mellor dos momentos. Non precisaba de máis. Souben que con iso bastaba. Souben que era outra vida, que non tiven, que non terei. Souben que xera difícil reconstruir as nosas inconstancias. Souben que para ti non significaría nada. Souben que o lembraría para sempre. Souben que o mundo acabaría nos teus labios. Souben que sería o principio e o final. Souben, e aínda sei, que non voltarías a separar as pernas novamente, de forma leve, só para min. Que non voltaría a sentir ese mínimo prazer. Que continuaría a desexarte, sen esperanza, todos e cada un dos días da miña vida. Debo reconhecer que hai un apéndice neste libro que non estaba originalmente nel, mas que tivo que ser incorporado porque senón o grosor non daba. Mas non é un apéndice. Ao final, penso que o que acaba cerrando e justificando esta obra. Deste apéndice que se intitula Teñan piedade dos homens, poemas para un libro que non será escrito, vou ler dos textos. O primeiro intitula Os poetas modernos, vulgar exercicio de estilo, e é simplesmente iso, un vulgar exercicio de estilo. Os poetas modernos somos cadáveres familiares, bébados por tradición, medíocres fodedores, bons amantes, mellores amigos, se as exigencias non son excesivas, o noso orgullo é escaso, mas sabemos disimular ese pecado. Os poetas modernos somos, como sempre,
homes tristes, que aprenden a ocultar a súa condición heroica, a súa face divina, o seu peito de ferro, a súa feminina crueldade. Os poetas modernos somos, perversos fantoches, incrédules crentes de elegantes estéticas, de moldáveis éticas, de poéticas caóticas ou hipócritas, que é o mesmo. Os poetas modernos somos impostores, iludidos perseguidores na maior das mentiras. O noso edificio a morte, a nosa casa a falacia, a nosa voz a dos nómadas. O noso destino está escrito desde o principio dos tempos. Sermos poetas modernos no comezo do día e bellos poetas cuando a noite se impón. E para acabar, vamos con... Non sei, para mí o que máis me satisface isto. Isto é un poema pop, puro e duro. E aquí sí que se fala directamente de dúas canzóns. Unha delas é unha maravilla de Jacques Brel, que se chama Bec Legans. Ainda que eu suspeito que eu cito a Jacques Brel aquí non pola súa canzón, e sí, pola original, senón pola maravillosa versión que fixo en castellano ese magnífico poeta da nosa xeración que é Gabriel Sopeña, aragonés, e que perpetrou o loquillo. A outra referencia é a Nick Cave, o seu último disco con The Bad Seeds, onde está probablemente unha das mellores canzóns que escritei na miña vida e con grandísima diferencia. Se chama Jubilee Street. El oxío da masculinidade. Alguén deberá escrever a épica historia dos homens vulgares, dos constructores de familia, que alimentan os seus cadáveres, altivos e orgullosos, perante o televisor. Alguén, que non sería eu, deberá descrever a súa luita, narrar o heroico desequilibrio da súa honra, delimitar as fronteiras da súa dor, relatar a seus fillos a súa urbana odisea, o seu longo devir entre a poeira dos bares, as almas gastas, os risos amargos, o seu reino a miseria, o seu futuro a cirrose, o seu presente embellecer en silencio e en silencio morrer. Meus heróis, meus irmáns, vós, que nunca ouvistes aquela canzón de Jacques Brel, vós, que nunca lestes como se consoma a miña vida, vós, meus irmáns, meus heróis, que nunca comprendestes a auténtica dimensión da tragedia, que nunca escrevestes un verso, que afogastes na monogamía o vosso desexo de perdurar. Alguén, que non sería eu, dirá como criastes fillos, como confundistes amor con desesperazón. Vós, que nunca ouvistes aquela canzón de Nick Cave, meus heróis, meus irmáns, que estendestes os meus intestinos sobre o asfalto da cidade, que formastes a miña patria, que me ofrecestes un país, que recollestes as miñas cinzas do chan, que me chamastes polo meu nome, nós, vós, escoria do capital, traidores á nosa clase, irmãos de sangue, heróis de cemiterio. Obrigado.